Pois encaramos a proba final do programa, a proba definitiva. E hoxe aí a nosa amiga Maica de Culleredo terá a opción de xogar por ese bote. Se vos estades aí no sofá, vos apetece vir aquí e tamén poder loitar por eses cartiños que temos agardando, xa sabedes, 618388887. E atentos que o bote segue a medrar cada día. Hoxe xa está en 25.300 euros. Aí o temos, Maica. Unha fermosa cifra ou non? Vamos, sería planazo, creo que dá para comidas, para marisco, para viaxe, para todo. Sí, este xa me cunde todo. Pois veña, a ver se hoxe temos sorte, a ver se hoxe é o día e, como sabes, imosche facer 5 preguntas nesta proba final. Cada acerto terá unha recompensa de 100 euros, pero se acertas as 5 preguntas, levas o bote. 5 preguntas, unha de cada categoría, que hoxe, por certo, son as que vas ver en pantalla, Maica. Eiche preguntar por aztecas, xornais, moedas, glaciares e Europa. 60 segundos por diante e 25.300 euros que poden ir para Culleredo. Preparada? Sí. Moita sorte, Maica. E tempo. Aztecas. Quen foi o gobernante azteca que recibiu a Hernán Cortés en Tenochtitlán? Paso. Xornais. Que xornal de 3 letras fundou en 1903 Torcuato Luca de Tena? Paso. Moedas. Como se chamaba a moeda de Croacia antes da chegada do euro? Paso. Paramos o tempo. Parámolo xa. 19 segundos que xa queimamos. E cando pasamos en tantas, a veces é mellor facer unha pequena paradiña e botar en contas. En aztecas, vouche preguntar na segunda volta quen foi o gobernante azteca que recibiu a Hernán Cortés en Tenochtitlán. En xornais, buscamos un xornal de 3 letras. Repetimos, xornal de 3 letras, fundado en 1903 por Torcuato Luca de Tena. Quédenos tamén saber cal é a moeda que era de curso legal en Croacia antes da chegada do euro. Así que vai pensando nestas 3 para a segunda volta. De momento ainda nos quedan glaciares e Europa por diante. A ver se temos máis sorte con estas dúas. Preparada, Maica? Sí. Pois veña, concentración e imos aló. Tempo. Glaciares. Cal é o glaciar máis famoso do mundo situado na Patagonia Argentina? Paso. Europa. A que casa real pertence o actual rei de España? Paso. Paramos o tempo. Voltámolo parar porque hoxe os nervos están facendo estragos no plató do Atrápame. Maica, tranquila, que quedan 24 segundos e dan para moito. Estou convencido que algunha das que hai aquí sábela. Sin ir máis longe, vouche repetir esta última. Na categoría Europa, buscamos a casa real a que pertence o actual rei de España. Preparada? E imos a por todas. E tempo. Aztecas. Quen foi o gobernante azteca que recibiu a Hernán Cortés en Tenochtitlán? Paso. Xornais. Que xornal de 3 letras fundou Torcuato Luca de Tena? Xornal de 3 letras. Voz. Non, non é correcto. Moedas. Como se chamaba a moeda de Croacia antes da chegada do euro? Libra. Non é correcto. Glaciares. Ai, e tempo. Ata aquí este minuto. Aplausiño para animar un pouco a Maica, que sufrí un chisco de máis neste minuto. Pero, oye, o primeiro, parabéns, porque primeiro hai que chegar aí. Primeiro hai que chegar. E logo, a veces, pois eso, a presión poden facer xogar algunha mala pasada. Estou eu convencidísimo que ti, como moitos dos da casa, saben perfectamente que a casa real a que pertence o actual rei de España É a casa. é a casa... Pero non entendín ben a pregunta. A primeira pregunta era clara, era a que casa real pertence o actual rei de España? A Casa Real, os Borbóns. Os Borbóns, efectivamente. Os Borbóns. Era aí. O glaciar que buscábamos situado na Patagonia Argentina era Perito Moreno. A moeda que había en Croacia antes do euro era a cuna. O xornal de 3 letras, metichelle voz, tamén de 3 letras, pero era o ABC. O ABC era o xornal que buscábamos e foi Moctezuma quen recibiu a Hernán Cortés no seu día. Bueno, dúas había mínimo, sí. Bueno, pues a ver se no próximo programa temos un chisco máis de sorte e metemos algún cartiño no peto. O que é seguro é que o bote seguirá a medrar. Mañá xogaremos por 25.700 euros. Unha moi boa cifra que espero que anime aí a Maica e o resto de concursantes e, por suposto, os da casa
Non me falledes, mañá, á mesma hora, aquí estamos. Vémonos, ata a festa!